De fochanca en fochanca traballan estes días gandeiros e maquinistas en Mazaricos. Son a pegada que deixaron aquí as borrascas e temporais do inverno. Están todas desfeitas, sabes? Está por aquí, está por todos lados. É increíble, este ano foi a auga que houve, moitísima auga. La vía está súper complicada para andar en la maquinaria. Está todo desfeito de diante atrás, deben ser 1,5 km e está todo desfeita. É o concello máis leiteiro de Galicia, ten 250 explotacións e case 8.000 hectáreas de superficie agraria, así que esta rede viaria secundaria é vital para o sector. No estado en que está, perden tempo e cartos nela. Onde vais se cada che leva media hora, leva che 3/4 de hora ou máis. Se non paras, vais a unha velocidade moito menor que tiñes que ir e ao final a máquina rompe. Calculan que este tecido de pistas e carreiros supera os 1.100 km e que a metade precisan reparación. Piden axuda a outras administracións porque este ano a factura dispárase. Xa normalmente gastamos sobre 1 millón ou así, pero claro, este ano estamos falando casi do doble. Van contra o reloxo para facer as reparacións ás portas da campaña das forraxes de primavera.